do Pleno do 16/7 do 2025. Asuntos a tratar, lectura e aprobación se procede da acta sesión anterior, que esta vez tuvo que ir en papel porque non funcionou ben a tecnoloxía, non se grabou. Non sei se tedes algo que alegar a acta. Sí, hai unha... Non sei se para que fales que ten que estar aquí en rojo. Sí, con respecto a acta había unha pregunta que está feita, de feito escoitei a grabación antes de vir, era polas xestións que está a facer o Concello para resolver a situación de abandono e balado que hai en dúas vivendas citas na rúa Gabriela Nieto Chaín máis outra na avenida de Vilalba, era a data dese pleno, é dicir, era, de feito fago constar na mesma pregunta. Entón, bueno, é importante saber as que se fixaron despois, pero en concreto polas que preguntaba era polas que estaban feitas pois no mes de maio, que foi cando foi o pleno anterior. Polo demais non hai máis modificacións. Pola miña parte. Alejandro. Sí, bo día. Nós a verdade é que non tivemos acceso a información ainda onte pola mañán. Tuvemos aí uns probleminha, viñamos aquí o venres a resolvelos, pero non había naide que os pudese resolver, vamos. E chamamos onte e tampouco nos deron ninguna solución. Ás 10 da mañá ainda estaba sin acceder á información. A ver, Alejandro, eu, perdona, pero penso que aí é un problema que tes ti no ordenador, porque se todos os demais recibimos a notificación, recibimos a documentación, podemos acceder perfectamente dentro da sede electrónica do Concello, eu creo que o problema débelo ter ti no teu ordenador, que tes que configurar algún tipo de... Porque todos os demais o recibimos e unha persoa non o recibe en concreto. Estaba eu explicando un pouquinho. Perdón. Eu que estaba dicindo é que non tuvemos acceso a información hasta onte, tampouco se nos ofreceu ninguna alternativa. De feito, pedimos se non o podían mandar nun correo electrónico e dixeronnos que non. Gracias a... Bueno, podese dicir o nome porque é de todos coñecido. Gracias a cita que nos deu o teléfono aí dun sitio, chamamos e ao momento recibín a información. Non sei se foi problema meu. É que pareceme raro, volvo a insistir. Estuvo unha traballadora do Concello comigo o venres e viu que incluso no teléfono móvil con unha clave para o momento non se podía recibir. O sea, non se recibía a clave. Eu non dixen que fose culpa do Concello, É que se envía todo, o secretario envía toda a documentación a todos por igual. Porque foi chamar a gestión e ao momento salió. Ao momento, ademais. Que é un problema que... Pero bueno, da igual, era só para poñer un coñecemento de que tuvemos moi pouquiño tempo para ver as cousas. Tampouco... O que si me sorprende é que hoxe pola mañá, agora mesmo, acabo de escoitar que a videoacta non funcionou. Sí. Non sei, por eso se fixo en papel. non sei por cal é o motivo mellor de que non se nos informe no seu debido tempo de que non funcionou. Bueno, envióse acta por escrito. Vale. Hai unha diligencia acta. Sí, hai unha diligencia en acta no que se explica por que non funcionou, non sabemos por que non funcionou, bueno, foi un fallo, todos se nos estropea en algún momento determinado un ordenador, unha televisión ou o que sexa. Foi un fallo que houve, estáse, ademais esta temporada, estáse a probar un pouco o que este método, entón, pois algún fallo a veces ten que ter, evidentemente. Bueno, a acta está por escrito, señor que non lle vexo problema. Vale, no... A ver, bueno, da igual. Vamos, a sesión foi grabada. Sí, todos temos as grabacións, todos os partidos políticos, creo. Non sei se vostedes, non, sí, e independentes, por suposto, tamén. Nada máis. Nada máis, só era poñer en coñecemento estes problemas que tivemos. Vale, perfecto. Votamos logo a acta. A modificación esa. A modificación que se vai facer, sí. Sí, vale. Votos a favor? Queda aprobada. Vale, aprobada. Se non hai votos en contra. Vale, aprobada por unanimidade. Como? Votaste a favor? Ah, sí, perdón. É que, como se dice aquí, Unanimidade. non chegou a preguntar a alcaldesa. Sí, a favor, sí. Ben, punto número 2, aprobación inicial da modificación puntual número 6 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Rábade. Ben,
Esta modificación puntual propónse por parte desta alcaldía a aprobación inicial da modificación puntual número 6 do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Esta modificación fundamentase nun interese público por varios motivos. A demanda dos propietarios, a seguridade xurídica de Concello e propietarios e a aplicación dunha normativa acorde cos usos industriais. Atopámonos cunha realidade que entendemos non pode seguir ignorándose, unha zona desenrolada de feito irregular coa implantación de industrias hai aproximadamente 40 anos e sin ningún tipo de cobertura legal. Isto foi unha situación que se tolerou con anterioridade e chegou un momento no que este goberno considerou que, unha vez plantexada este tipo de situación, era o momento de darlle a solución. Ditos terreos, no seu momento, desenvolveronse o amparo de licencias de obra e actividades, polo que se convertiu nun asentamento ao marxe do planeamento. Un asentamento no que se permite, a través desta disposición transitoria, facer un plan parcial para desenrolar un urbanizable cunha calidade, polo menos, aceptable. O objetivo deste plan parcial é dar unha resposta realista, ordenada legal a esta situación. Trátase de regularizar unha actividade económica existente que xenera emprego, movimento económico e riqueza para o propio municipio, pero que actualmente carece da planificación que garanta a seguridade xurídica das empresas ali instaladas. Con este plan non se está a falar da creación dunha nova zona industrial, senón de dotar de legalidade a ordenación a unha zona que xa está funcionando. Ademais, esta regularización permitirá facilitar a convivencia entre a actividade económica e o entorno das industrias. Aprobar este plan é unha decisión que pensamos que é responsable e que nos permite pasar dunha situación irregular a unha plenamente legal e planificada. Non sei se teñen algo que decir. O plan ten toda a documentación, os planos, o informe ambiental, creo que teñen todo, non? Sí, a verdad que sí, temos moitas cousas e moitas cousas que decir. En primeiro lugar, a ver, xa só o feito de presentarnos unha modificación do plan xeral cunha documentación que a mí polo menos levoume 2 horas descargala. A puiden ler hasta onde puiden ler. Bueno, para un pleno, pois, supoño que o equipo de goberno terá a intención de aprobalo solo, porque non parece que ese seña o camiño para contar co apoio de ninguén. Entón, xa por esa razón, nós non o vamos a apoiar. Pero, despois do dito, sí que queremos entrar xa nos detalles propios do que a alcaldesa lle chama plan parcial. Vamos a ver, esta situación, dice a alcaldesa, que foi unha situación tolerada, é unha situación... Esta situación nace, como seguramente sabe a alcaldesa, ainda que ela era pequena, pois de unhas persoas que, aproveitándose da circunstancia de que había un polígono industrial, pois compran uns terrenos en frente do polígono industrial, hai moitos anos, e actúan neles como se de polígono industrial se tratara, cunha diferencia, que os que compran un polígono industrial pois teñen que cumprir a lei, teñen que facer as cesións, teñen que facer viales, teñen que facer... E estas persoas que compraron naquel momento, dos cuales seguramente non sei se hoxe queda algún, pois beneficiáronse de toda esta situación. Ben, é certo que é unha situación irregular, é unha situación heredada de algún xeito, e é unha situación a que se lle tratou de dar solución no anterior plan xeral, no que foi anulado. E parecenos que é a solución que debera de levar ahora. Parecenos que é unha solución que por unha parte, lles dá unha salida aos propietarios dos terreos, pero non abandona a posibilidade de desarrollo do concello, do desarrollo industrial. O que nos chama a nós poderosamente a atención é que a alcaldesa dice que é un interés público, pero ao final toma unha decisión que únicamente ten en conta, bueno, eu hasta diría que non, pero bueno, mellor a corto plazo, algúns enténdeno así, os intereses particulares das empresas que están nesta área de actuación. Explícome por qué.
Porque se nós convertimos ahora eso en unha zona urbana, consolidada, como se pretende, esos terrenos pasan a ter unha edificabilidade, pasan a ter un valor urbanístico, por suposto, que é propiedade dos titulares desos terrenos. E se o día de mañá, que non vai ser tan lonxano, se é verdad o que dice a alcaldesa de que o plan xeral está xa rematado. Bueno, como dixo hai 2 meses, a pregunta que lle fixeran hai 4, o sea, que xa estaba rematado. Pois, se eso é así, algún día fan falta os terrenos, esos terrenos vámonos ter que expropiar e vamos ter que pagalos a precio de terreno urbano, pagados, por suposto, por todos os veciños. E quen vai cobrar esos terrenos? Os titulares dos terrenos que hoxe tú lles vas a declarar urbanos. Eso é algo que temos que saber. E por que falamos desta actuación? Porque a ninguén se lle escapa, con un mínimo interese en programación do espacio, que nesa zona fai falta un vial intermedio, por exemplo. Fai falta un vial intermedio que dé salida ao polígono industrial e a esa fase, se se pretende integrar en algún momento, hacia a Avenida da Coruña. Polígono industrial, vial, de onde pretende quitar os terrenos? Porque a outra alternativa é non facer un vial. E entón que tiramos que a carretera recta desde Rábade hasta Trada da Asteriz. Home, a mí pareceme un auténtico despropósito para unha zona que se vai a planificar de novo. Pero non só eso, é que además nos encontramos con que actuacións nas que se fixeron naquela zona hai moito tempo que teñen a edificabilidade con respecto ao terreno que teñen esgotada. Que lle vai a declarar urbano e despois como se compensa esa edificabilidade? Se xa está esgotada. Claro, esa é cargarlle o mochuelo aos veciños para beneficiar a quen edificou o que lle deu a gana, como lle deu a gana e no volumen en que lle deu a gana. É sempre en prexuizo do interés que ti lle chamas interés xeral. E, por suposto, xa non falemos das cesións. As cesións que teria que haber nun suelo urbano non consolidado, pois para as zonas verdes, que, por certo, nin verde nin dotacional vai ningunha prevista. É dicir, chegados a este punto, a nós non nos extraña, nin nunca nos extrañou a ledicia pois que algúns propietarios desa zona tiñan co cambio de goberno nesta vila. Evidentemente, lles viña moi ben e pois por iso apostaron. Pero, ademais disso, ainda temos máis problemas. Temos problemas, como a alcaldesa recoñeceu aquí a varias preguntas deste portavoz, que temos zonas desa parte, vamos a chamar, do polígono, das cuales non desconocemos todavía onde está o saneamiento, hacia onde sale, porque nós comprobamos a chegada dos vertidos á depuradora, pero non somos capaces de saber de onde salen esos vertidos. Non sei se a alcaldesa dixo en varias ocasións que se estaban investigando, non sei se chegou a algunha conclusión, pero desde logo aquí non se refleja, porque a línea de saneamiento que aparece reflejada no proxecto non refleja ningún eso, refleja máis co que hai oficial, e o que hai oficial xo conocemos todos. Despois disso, tamén a edificabilidade prevista na proposta de modificación, pois é a anarquía absoluta. É dicir, pódese fazer adosada, pódese fazer illada, pódese fazer en medianera, pódese facer de todos os xeitos, pódese facer pegada á alineación, pódese pegar para atrás, o sea, é un auténtico, é antítesis do que é a reorganización dunha zona. Entonces, nós, evidentemente, en estas circunstancias, non vamos a votar a favor. E todo eso xa, sin entrar a valorar que na propia resolución plantexa unha suspensión de licencias. Unha suspensión de licencias cando a alcaldesa é conocedora, pero non de hoxe, nin da semana pasada, nin da anterior, é coñecedora desde hai máis de ano e medio das obras que se están facendo ali sin licencia. E a alcaldesa, hasta ahora, a única explicación que deu é, cada vez que se lle preguntou, é que pa semana iban ter unha reunión.
Claro, eso non é... E ora que pasa? Que vai pasar con esa suspensión de licencias? Vaise conceder? Non se vai conceder? Vamos, eu creo que é un auténtico despropósito destinado a resolver un problema que eu estou convencido e que é necesario resolver, pero claro, tratar de resolver o problema dándolle o beneficio a unha das partes e perjudicando directamente o resto do Concello, pois nós desde logo non o vamos a aprobar de ninguna maneira. Non sei, Alejandro, se queres dicir algo. Sí, bueno, pensei que iba a contestar, pero bueno. A nosa posición vámonos a abster, porque, como xa dixen antes, non tivemos tempo a revisar toda a información, e tampouco vostede aquí nos dixo nada que nos faga votar a favor nin en contra. Entón, visto que non podemos acceder á información con tempo, pois non vamos a poñeros en contra tampouco, porque eu creo que sí que era unha zona que había que regular, pero nada máis, por a nosa parte nada máis. Ben, vamos a ver, bueno, eu creo que quedou bastante claro o que pensaba o equipo de goberno. Bueno, o plan, cando fala das cesións, son asentamentos de parcelas feitas, un urbanizable con cesións, como teñen pensado vostedes, está condenado a non desarrollarse nunca, porque os propietarios non van a facer esas grandes inversións con que tenían que facer. Bueno, ao final acabaría igual, outros 20 anos, fora de ordenación. O sea que en eso sí que non estamos de acordo. Intereses particulares? Pois vale, intereses particulares serán, como todos os dos veciños do municipio. Cada un pide as súas cousas. Se esos intereses particulares non perxudican a ninguén, como é o caso, porque aquí non se perxudica, por moito que diga vostede, non se perxudica a naide, favoreces a unha serie de persoas? Pois sí, pero é que ese favorecemento é tamén mutuo, porque o Concello tamén está favorecéndose, que no momento determinado pode haber algún problema, algún accidente, algunha catástrofe, e o Concello, desta maneira, tendo legalizado esa parte, ten solucionado. De outra maneira, pois non sería. Bueno, non perxudica a naide, entón, non sei que máis me comentou, pois eso, nada máis. A empresa que ten esos problemas, pois terá que solucionalos, e se paralizan as licencias, pois terá que ter esas consecuencias do que hai. E non nos vai a temblar o pulso se temos que facer en algún momento determinado unha actuación drástica, ainda que seña. Nós non temos problema dese tipo, non temos problema. Vostede estuvo moitos anos e non fixo ningún tipo de actuación en ese aspecto e con esa empresa en concreto. O sea, que pareceme unha tomadura de pelo que faga vostede, que diga vostede eso, vamos. Fiel. Sí, non sei. Non. Iba a comentar que non... Fiel a túa costumbre de falar así sin mirar as cousas, é de que non te importa dicir o que seña verdad ou mentira. Ti misma, no propio proxecto porque seguro que non o liche. A modificación puntual seguro que non o liche. Pero hasta na propia modificación... Igual que vostede, que tamén dixo que non o lera, que non lle dá tempo. Hasta donde me deu tempo, pero ti supoño que levaras traballando desto desde que empezaste o mandato. Sí. Porque, oi, por algo estás aí. Pero, mira, con respecto ao que dixiste desa empresa, no propio aí reconoces que houve un expediente por parte do Concello iniciador que debera de haber, e despois a Xunta dictou unha resolución e o resolveu dunha maneira, pero o Concello, o goberno anterior, actuou, se actuou, e os expedientes abertos están abertos, o que non sei como están agora, pero é máis, cando foi no anterior plan xeral, a proposta deste Concello era que o traballo que se fixo era para que nesa zona se fixera un urbano non consolidado. E para eso os propietarios das parcelas accederon a urbanizar aquela zona e houve un acuerdo ca Xunta de Galicia na que eles podían facer que eso tuvera característica de solo urbano consolidado.
Logo houve un cambio de goberno na Xunta de Galicia. Están aí os datos, e as propostas feitas polo Concello. E esa modificación foi a que dixo que non podía ser urbano consolidado, que ese cambio de goberno foi a que dixo que non podía ser urbano consolidado, non consolidado, e que pasaba a ser urbanizable. Ben, sendo urbanizable, sigue tendo unha salida máis cara pos empresarios e de máis difícil execución. Pero eso foi o que dixo o goberno que entrou de novo na Xunta, que era o goberno do teu partido. Con respecto ao que dices da situación actual, na situación actual son edificacións que están fora de ordenación. Son edificacións que están fora de ordenación, cunha actividade fora de ordenación, cada un está nas súas circunstancias, pero todas levan tempo traballando dentro de unha, vamos a chamar, porque non é unha ilegalidade, é unha alegalidade. Por qué? Porque eles teñen unha situación fora de ordenación. Ora ben, dicir que non se perjudica a naide é mentir. Porque se perjudica aos veciños de Rábade. Porque os veciños de Rábade teñen dereito, primeiro, a organizar o seu suelo, que é moi importante, a organizar o futuro do seu desarrollo industrial, que é moi importante, e os beneficiarios máis directos deses movimentos empresariais teñen as obrigas de facer as cesións, que despois esas cesións, o que é a execución, se paguen dun xeito ou doutro, eso xa é outro cantar, eso xa é unha segunda actuación. Usted, que podes decir que o vai a pagar o Concello, que o van a pagar os propietarios, que vai haber unhas axudas da Xunta, o que queiras, ti podes dicir o que queiras. E iso xa sería en materia de financiación. Pero que os veciños de Rábade, si queremos ter un desarrollo desa zona do polígono, teñamos que volver a comprar os terrenos urbanos e pagalos como urbanos, que hoxe ti declaras, é un auténtico atropello. E é un atropello que ten como prexudicados directos a máis de 1.500 personas, que son os veciños de Rábade. Ora, se ti non o queres reconocer, pois, está no teu dereito. Non o reconozco porque non é real. Eso non é verdade. Eso que está dicindo é unha mentira. Porque incluso o informe da Dirección Xeral, que é determinante en este tipo de cuestións, non fala nada, nin da falta de dotacións, nin de cesións, nin non se meteu absolutamente con eso. Co cal, esa modificación non vai a ter efectos o que son ambientales adversos significativos. Pero se estás, mira, é que a prova de que non leche é que este informe o dice. Xa quedou sumamente claro. O informe dice o informe da ambiental. Claro, dice, dá dúas alternativas, dice proposta unha, vale, perfecto, pero o informe non se mete por onde van os viales, por onde Rábade quer organizar o seu polígono. Ese informe non se mete. O informe é medioambiental. Nesa parte do polígono que vostede pensou no seu momento. Pero ese é o centro desa zona do polígono. Estou dicindo que e habrá que desarrollar a zona de atrás. Que na nosa pero eso dicio vostede. O sea, que queda morte, eso que é unha... Pero entonces dío, é que a nosa postura política é que aquelo morra ali. Na nosa postura política, esa zona non se pretende integrar nese espacio industrial. Pero entonces moito peor, cal é a única finalidade logo? Cal é a única finalidade hoxe? Se non hai pretensión ninguna de desarrollar esa zona, cal é a finalidade hoxe? Arreglar o problema dos que están ali. É a única finalidade. Arreglar o problema deses veciños, desas industrias, e do Concello, porque ao mesmo tempo é un problema para o Concello. Creo que xa yo expliquei sumamente na exposición primeira. Non lle vou a repetir. Pero non queras explicar. Vamos ahora mismo antes da votación. Non sei se queres decir algunha cousa máis, Alejandro, non. Vamos facer un pequeno receso. Vamos salir un momentiño. Vimos agora. Ben. 5 minutos. Ángel, que se propone unha cousa. Mañá, ou hoxe, non, 23, o miércoles que ven. Arcángel, Carlos
Vou dicir que non. Vou dicir que non. Seguro que pode entrar. Non, só sei primeiro porque estarei en un barco. Vale. Teño hotel para 6 meses. Segundo, o día 23 teño que levar o meu fillo ao aeropuerto Espera que ahora. a tarde, porque teño que levar ao aeropuerto porque se vai para Madrid para que yo no siento un vuelo para Borneo. O vamos a ir máis que antes. Entonces, dixiste mal día, No, que non nos collín, No, xa. É que tiña por seu seguramente vai, Sí, pues non. Chegar ao noso programa é chulísimo, Arcángel Carlos de Jacoba Quero entender que é Flamengo, non? sí. É Alma Molina, que é a filla de Lola Navale. Pero buenísimo, a mí me encanta. Morreron os dous. Lole no, morreu. Loli Manuel, sempre me tuve para comprar un disco de Loli Manuel, daquele cando vio boletins co Playmates, claro. Se jodera fai Moi finales dos 70, Ela está nos dos 80. 80. Fixo 44 de casado, ainda está A nos finales dos 80. 70, principios dos 80 foi o número 1, Sí, non se me acordo. Loli Loli Manuel, Manuel. miras, joder, estando ainda, eu creo que ainda estaba no grupo, seguro, mira, e número 1, eu acordome, por exemplo, cando estuvera Blistaca, División, Campanades a Mortes, de número 1, que o pos hoxe e non chega nin aos 50.000. O de Cerdos, de Pink Floyd, de número 1, e no principio dos 80. Joder, que la xente entendía de música. Deus un día, foi cambiado. É que ti fíjate que nivel é. Hostia, que Campanades a Mortes, unha canción de 20 minutos, en fin, sei. E unha gana de vida. Non te guardei unha gana de vida. No. Era a cara completa dun LP. Non se va un pouco. Era un butterfly e unha gana de vida. Ah, sí. É que non se entendió bien la cara. A gana de vida. Nos últimos 30 anos é a primeira vez que vemos eso. Sí. Eu non o recordo, pero vamos 30 anos aquí. Non o recordo. Ni nos cuantos. Estoy yo. Bien. Se marchou? Sí. Foi algo de por mañá. Non, chegando, sí, o carallo. Está chegando a Galicia. ¿Cómo se llama? Ah, Casares de Madrid. Claro, salió de Madrid. Claro. Pero que o coche Madrid non. No, No, ahora a con Coruña. Madrid, me pasa. Lincoln. Onde está o Niágara? Arriba, busca Toronto. Busca Toronto. Non sei. En Toronto. Digo, xo que estou na hijo de... Sí. No. No, ele está... Ele é profesor ali dun colegio. Joder, pero ela ten unha soledade porque lle colle moi fácil a sanidade. Sí, só ten que... Só está este mes, un seguro que fixo este mes. O principio do mes de agosto, en Galicia, non lle pagan. En outras comunidades pagan. Sí, sí.
Ben, reanudamos logo o pleno. Es que hago un pequeño inciso. Bueno, vale, como queiras. Con la autorización de la alcaldía y ya, bueno, dejando aparte de los posicionamientos políticos que hay respecto a esto, tenemos, bueno, yo le hice una advertencia, ¿no? Tenemos una obligación a la alcaldesa de que la votación de este asunto del orden del día debe aprobarse por mayoría absoluta de un número legal de miembros de la corporación. Vale. Tenemos una ausencia de última hora de Carlos. Causa de forza maior, no seu traballo. Con lo cual, si pasáramos a la votación y se aprobara esto por mayoría simple, digamos que no se alcanzaría el quórum necesario para la aprobación inicial de esta modificación. ¿Vale? Con lo cual, pues lógicamente, con dependencia de las posiciones que cada grupo político tenga respecto a esto, es labor de la corporación no llegar a acuerdos, o por lo menos mi función como secretario, es advertir de que no se adopten acuerdos que vengan a ser estériles administrativamente. ¿Vale? Me preguntaba la alcaldesa qué recursos teníamos frente a este contratiempo por esta causa de forza mayor. Y bueno, pues uno a prisa y corriendo, en función de lo que estudió y lo que sabe de hoy, tenemos que tirar el reglamento de organización y funcionamiento de las entidades locales, que es el que rige, digamos, que el tema de los debates, y que establece dos posibilidades. Una posibilidad es alterar el orden del día, tanto de las intervenciones que ya están vertidas como de las votaciones, a la espera de que se incorpore este concejal, o bien, otra alternativa que tiene la presidencia, que puede tener a bien considerar, es dejar este asunto encima de la mesa, porque en el momento de la votación pues, no cuenta con la mayoría necesaria para que prospere. Bueno, entonces es una decisión que, bueno, pues es una circunstancia de carácter legal que mi obligación como secretario es advertirla, pero la decisión de la alcaldesa de alterar el orden del día o celebrar otro pleno extraordinario urgente o lo que considere necesario para la votación de este asunto es algo que le corresponde decidir a ella, o, espero que no sea el caso, proceder a la votación y obtener una mayoría que, digamos, que como dije antes, es estéril y administrativamente no sería válida. Vale, ben, gracias, José Ángel. A decisión que tomou a alcaldía é deixalo encima da mesa, convocaremos unha sesión extraordinaria urxente para o venres, para facer a votación, simplemente. O debatido xa está, entón o venres faremos unha nova convocatoria e xa está. Eso debatido xa está, veremos. Eso debatido xa está, veremos. Non, veremoslo non. Porque é un novo pleno. Debatido xa está. O pleno extraordinario, no que está debatido, vamos solo a... Remití pode lugar por debatido. Sí, xa vou por debatido, desde logo. Toda esta documentación en 2 días, eso de que eu falo co que vin, non sei, eu non o vin todo. Pois hubo varios días, desde a semana pasada, que se convocou e que se mandou a información. Sí. Bueno, entón deixamos este punto encima da mesa. Punto número 3, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 8/2025, transferencia entre distintas áreas de gasto. Bueno, esta modificación orzamentaria, mediante transferencia de crédito entre distintas áreas de gasto, justifícase pola necesidade de atender compromisos e necesidades imprevistos, non? Pagar, en este caso, o monolito da conmemoración do centenario, ubicado na Praza do Concello, e facer fronte á parte proporcional dunha subvención concedida para a adecuación de espazos na segunda planta da Casa Consistorial. Trátase, evidentemente, dunha actuación habitual no que é na xestión económica municipal que nos permite así asustar os recursos disponibles á realidade cambiante da execución orzamentaria. A transferencia proposta non supón ningún aumento de gasto, sino unha reordenación interna que cumple exactamente coa normativa vixente. Esa é a emenda que se vos entregou ao principio, porque había un erro, non eran 14.000, que eran 17.900, entón, non sei, 17.906,04.
Non sei se tens algo que decir. Sí, entendo que a partida destes 609 de 3.388 é a do monolito. Eso é o que Sí. gostou o monolito. Vale. E que é o que se pretende facer na segunda planta? Arranxar, facer algún despacho, bueno, facelo accesible tamén con unha silla, con unha, como se chama, unha silla para hacer. O sea, facer algún despacho e facer Facer accesibilidade pola escaleira, o tramo de escaleira. Vale. Pois nos vamos a votar a favor. Alejandro. Bueno, gracias a esta enmenda que mandaron xa cadra, sí. Normalmente aquí teñen problemas cos números casi en todos os plenos, non iba a ser este menos, non? Bueno, polo menos non xeraronse contantes, que é importante. Xa sabes que... Perdón? Digo que iso, pero non sei, a mí me parece un pouquinho unha falta de respeto á persoa que fai, que podes ter un erro, todo o mundo pode ter un erro un momento determinado. Temos erros en todos os plenos por contas, fechas e datas, sempre hai algo, O sea, aquí chegouse a ter unha data a posteriori, aprobarse algo que sería a posteriori. Así que, bueno, dito isto, tampouco ten máis recorrido, tampouco, un erro teno calquera. O que non nos cadra moito é os informes que non en ningún lado vemos que se diga que é legal, ou sea, que é favorable. Non hai ningún informe que diga que é favorable. Como que é favorable? O que? O informe de Secretaría, refírese? En ningún lado dice que é favorable. É a proposta. Hai unha proposta e explica que é unha modificación de crédito mediante transferencia, non? Sí. Non ten que En explicar nada máis. ningún lado pon que é favorable ou non. De feito, aí o informe de intervención despois sí que máis ou menos deixa que é favorable a baixa, pero non a transferencia para o outro lado. Penso que sí, si queres, sí. Si queres. A ver, creo que xa o dixen en alguna ocasión. Os informes moitas veces son conclusivos e moitas veces son de procedimento. Levo aquí case 20 anos traballando e facendo modificacións de crédito. Todos os informes de transferencias de crédito que fixen no ano 2006 que empecé a traballar así son iguales que eses. Neste último ano faltan que señan conclusivos, que señan favorables. A ver, Alejandro. O meu informe dice o que dice. E se se queren mirar cousas de canto, pois, home, pode ser mirar, pero en fin, xa está. Señora alcaldesa, dirixo vostede o pleno, dirixo o secretario, ten turno de réplica hacia min, eu non me dirixen a ele en ningún momento, dirixo a vostede, Vale, que vostede é quen presenta aquí as cousas. Pero él, como se sentiu aludido, evidentemente quixo respostar ao que... Me sinto reiteradamente aludido. Reiteradamente aludido pleno tras pleno, si me permite. Vai seguir así esta intervención? Esa é a miña pregunta, si isto vai seguir así sin que lle dé vostede o turno de palabra, así, non? Non, turno de palabra, que me pediu permiso, Bueno. Pediume permiso para aclarar eso, que vostede dixo que o informe de intervención, que non aparecía eso. O informe de aparece ou non aparece? É o que estou preguntando. O informe de intervención fai no señor secretario, e dei a palabra para que se explicara o que era. Pois, a mellor non aparece especificamente, pero eu creo que con todo, que tal como está o informe, queda clarísimo que se pode facer esa transferencia de crédito. Podese facer a baixa, en ningún momento dice que se pode facer a alta. Podo intervir nunha cousa, non? É un detalle. Alejandro, é que os informes teñen que fazer a advertencia de ilegalidade, non de legalidade. Entón, se non a fan de ilegalidade, enténdese que é legalidade. Eso xa se debatiu aquí. Por eso se dá por aludido o señor secretario. Eso debatiuse aquí e el dixo que eso non era o que el dicía. Alejandro, con isto non quero falar máis, porque non quero alimentar máis polémicas, e como tú ben dices, eu non son un concejal. Eu só quero dicir unha cousa, é dicir, atacar a unha persona que non se pode defender é algo que non é demasiado correcto. Eu non son un ente político que interveña nas decisións deste ayuntamiento. Limítome a facer o meu traballo con a maior pulcritud
e como sei, é con lealtad, e coa máxima corrección que está ao meu alcance en función dos medios que teño. Teño fallos como todo o resto. E a última intervención que vou a facer nesto. O que estou advertindo, e calquer persona que está sentada aquí, ou calquer persona que vexe os plenos ou viña aos plenos, é que, desde fai tempo, hai unha posición de, vamos chamalo, crítica continua e desacreditación do traballo que eu faigo pola tua parte. E nada máis que eso. E eu, ese é a decisión... Señora alcaldesa, isto non venga nada. Bueno, Pero sí. si me permite, e tanto nas convocatorias, como nos erros, como nos informes, eu, pois, perfecto. Se ese é o teu camiño, a tua acción política, pois pareceme perfecto. Pero eu teño os meus dereitos, teño a miña dignidade profesional e que tamén gustaríame quedar claro aquí que tampouco me van ver prendas en defenderme con todos os medios que están a mi alcance por unha cuestión de orgullo e dignidade profesional, que quede ben claro. Nada máis. Gracias a todos. Eu creo que, bueno, que o señor secretario ten razón, estáse dubidando da súa profesionalidade, algo que non... Non se duda deso, estamos pedindo se é favorable ou non é favorable, só preguntamos eso, tanto costa decir se é favorable ou non. Pero é favorable, porque xa o pon aí, Non o fai pon falta. en ningún lado, señora alcaldesa, non o pon. Bueno, É así, non o pon. Pon en algún lado, demóstreme vostede. Non digo que lo pon en algún lado, pero eu creo que xa, tal como Si fai non o pon- o informe o señor secretario, xa se ve que na proposta, ao final de todo, xa se dice, vista a proposta, o sea, especifica que é unha modificación mediante transferencia entre partidas, evidentemente, si dice isto, xa está. E ademais, logo ao final dice, non obstante, a alcaldía, co seu criterio, adaptará a resolución que estime oportuna e pertinente. E xa está, é favorable. Non o dice ese Xa está. informe, non o dice. Bueno, votamos, vamos a Vale. votar. Votos a favor? Eso non sei cal era este. Obligación de crédito. Non te creas. Votos en contra? Contra. Vale. Ai, perdón. Punto número 4, aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2025. Bueno, este recoñecemento extrajudicial de créditos, o Concello ten a obriga, como saben vostedes, de facer fronte aos pagos derivados da prestación de servicios, entrega de obras ou entrega de materiais que se realizaron. En este caso son 4 facturas do ano 2024 que se pasaron en este ano 2025. Non sei se tens algo que decir das facturas. Alejandro? Si, vostede dice que se pasaron no 2025, sin embargo, vemos aquí que hai unha que é da data do 1/10. A data da factura é dun do 10, pero probablemente se pasou, vamos a ver, é a de... Xa mirei antes, bueno, antes. É a de producións artísticas Ítaca. Esa, sí, pero pasouse neste ano. De 2010, pero pasouse en xaneiro, creo, en febreiro, non sei. Bueno, hai algunha que se pasou en abril. Si, non, solo, o sea, as facturas hai que pagalas e punto, está claro, non sei... Son facturas que se pagaron. Ben, votamos entón. Votos a favor? Todos. Punto número 5, establecemento do réxime de autoliquidación do imposto de construccións e instalación de obras para os supostos de comunicación previa ou declaración responsable. Ben, bueno, propónse este novo sistema de autoliquidación do ICIO nos supostos de comunicación previa e declaración responsable para construccións, liquidacións e obras. E preséntase ao mesmo tempo a documentación de comunicación previas e de autoliquidación. Están, bueno, saíron así un pouco descuadrados, pero bueno, ahora xa se, non sei se o fixo o secretario, está nos... O modelo de autoliquidación, que saliu así un pouco descuadrado, pero Sí, yo vi. pero é así. Non sei se teñen algo que decir. Claro, Bueno, eu a verdade que si... Pero tiñas o modelo. Vale. É o modelo, é que o imprimilo, máis ou menos bueno, é o o facelo así xa saliu mal, vamos, saliu aí descuadrado, pero bueno, o impreso que se vai a entregar é ese, de comunicación previa de obra. Sí, parecenos ben, parecenos que facilita a gestión ao ayuntamiento e máis o usuario, parecenos ben. Moi ben. Algo, Alejandro?
No. Sí, supoño que ademais é algo que hai que facer sí ou sí, ou deberíase facer ademais. O sea, por a nosa parte estamos a favor, evidentemente. Vale, pues votamos entón, votos a favor. Moi ben. Vale, punto número 6, mocións de urxencia. Nada, a dación de conta de decretos da alcaldía, creo que xa tedes, e agora respostaremos ás 8 robos e preguntas. Robos? Estábamos sin por contestar as Sí, preguntas. ibas Van contestar. despois. Vamos primeiro ao robo. Si queredes facer os robos? Sí, eu o robo, pois, o de sempre, que quería manifestar o robo de que os plenos pasen a unha hora que facilite a presencia de máis persoas e que facilite tamén a presencia dos concelleiros pois, que non temos a sorte de estar xubilados. Temos unha hora de traballo que en moitas ocasións pois, nos impide acudir. Ben é certo que, según parece, pois, a situación da alcaldesa cambiou e ora xa non cobra por tantas situacións en este momento, simplemente cobra a asistencia do pleno. Pero a realidade é que o prexuicio pa a vida democrática do Concello, pois eu creo que é notable e se en realidade houbera unha vontade de que todos puderamos participar dela, pois faríase a hora que nos ven mellor a todos. Pero, bueno, sabendo que isto non vai ser aceptado, seguirei ca miña insistencia polo que queda de mandato. Pregunta xa as farei despois, cando... Vale. Eso xa se rogo xa se respostou no seu momento e a resposta sigue sendo a mesma, non? Sí, non... É decisión da alcaldía, non hai máis. Non hai. Non hai robos. Vale. Preguntas do pleno. Vamos a ver. A ver, a primeira xa estaba respostada, número 2, do Independentes por Rábade. Si é certo que na recente ordenanza de tasa pola tramitación de expedientes administrativos se elimina a bonificación a persoas vulnerables ou se suprimiu, como parece, o resultar do seu articulado. Sí que se suprimiu ese apartado, porque despois de facer un estudio, comprobar que nunca, desde que está a ordenanza en vigor, se aplicou ou solicitou dita bonificación, pois decidiuse eliminar, non? Todos os xeitos, hai que ter en conta que nos casos puntuais de persoas vulnerables pois hai mecanismos suficientes para que reciban unha axuda ou apoio necesario para... É logo porque no pleno dixeche que non se eliminara. Perdón, é que... Carlos, dime. Bueno, nada, agora xa nada. Chao. Non é que era era de Carlos, que non sei se podería vir xa, pero como xa modificamos para pasar para o venres, pois... Porque no pleno dixeche que non se eliminara. Está grabado, Que non se eliminara. Está grabado, non é... Dixeche que non é verdad que non se eliminara eso. Precisamente lle deixo as preguntas para os plenos seguintes para confirmar ben a información. Pero carai, que estamos falando de dicir blanco ou negro, Ben, pregunta número 3, polas xestións que está a facer o Concello para resolver a situación de abandono ovalado das vivendas na rúa Gabriela Nieto Chaín e na da Avenida de Vilalba. O Concello xa está realizando as xestións que teñen os seus prazos, evidentemente, cos propietarios. Algúnas vai a ser difícil que os propietarios asuman os custos, co cal probablemente terá que facer o Concello e pasar de eso, como se fixo en algún momento, fixo vostede nas da baixo da Avenida de Vilalba. A ver, a pregunta era a data do pleno, que gestións fixera? Que gestións fixera? Xa lle digo, están as xestións, levan o seu curso. Pero a data do pleno, que gestións son esas que levan o seu curso? Pois a información aos propietarios, a exixencia, de feito xa se... Pero que exixencia? Hai un escrito? Claro, por suposto, está... De que data? Pois será da anterior do pleno. Agora mesmo xa se lles pasou o informe a... Segura que é verdade? Porque non vai ser que pidamos o expediente e despois vexamos que non hai nada. Bueno, pois pide o expediente. Home, evidentemente, é o meu traballo. Xa o sabe. Ben,
Pregunta número 4. Se o Goberno Municipal ten pensado facer algún arranxo no Parque Infantil do Campo da Feira, posto que unha parte do estado está deteriorado bastante e aconsella que se faga algunha actuación. Pois, no Parque Infantil do Campo da Feira fixeron, estánse a facer as labores de mantemento propias, non? É dicir, pegar algunha zona de céspede artificial, por certo, material escollido polo seu goberno e que está dando tan bon resultado. Non porque non se lles avisara no seu momento, pero arranxáronse algunhas pezas pequenas que facían, colocáronse as papeleiras e fixose unha actuación de acondicionamento na xardinería. Unha xardineira, perdón. Vale. Pero, número 5. Con respecto ao material, habrá que ver se a execución está ben feita, se ten os mantenimentos que ten que ter, digo eu, non é cuestión de... Hai moitos parques en esa situación e que non teñen problema. Xa ao mes, xa sabe vostede que o mes de xa estaba levantado. Por que estaba levantado? Porque xa nos avisaron a empresa que o fixo, cando o fixo, xa nos comentaba que aquilo non era viable. Por que? Porque era un material que para aquel tipo de base que non se correspondía, porque non estaba ben, non estaba liso, non estaba ben e non se pegaba, que é o que está pasando agora. Que pasa agora? Que temos que utilizar un material parecido, porque aquele xa non existe, evidentemente, está gastado, e hai que poñelo pois o que se pode. E temos que dar 50 voltas para encontrar un material polo menos parecido. Bueno, a empresa pode decir o que quera, os técnicos teñen a súa función e a empresa ten a súa. Eso xa, claro. Evidentemente aí o técnico... Pero cando dices ti que a un mes de tal, como estaba o parque, é que daba pena. Que daba pena porque estaba cheo completamente de lixo. A un mes do cambio de goberno. Pero estaba a vista de calquera, ainda hai esas fotos circulando por aí. Hai 2 anos, ainda nos remontamos a eso da foto. Ben, pregunta número 5. Se o Goberno Municipal ten pensado facer algún investimento para completar as obras de rehabilitación do Cineman, que xa sexa facer a segunda planta ou o entorno do mesmo, vale? Pois si ten pensado facer investimentos, evidentemente, non vamos deixar aí parado. De feito, xa se está a realizar o que é a pavimentación exterior, con cargo ao Obradoiro do Emprego. E logo, estamos tamén en contacto con profesionales e con empresas de son, de iluminación, de cine, de teatro, de representación, para asesorarnos, algo que non se fixo antes, das actuacións a realizar para facer que sexa o máis viable e operativo posible, para poder realizar ali a maior cantidade de actividades posible. Aunque sexa moi difícil, porque todos os técnicos, os profesionales que consultamos coinciden nunha cousa, que é un espacio mal planificado e mal executado nas obras. É dicir, non vai a servir para realizar a mitad dos espectáculos que se poden facer. Bueno, eso é unha apreciación moi personal túa e dos técnicos que consultache, porque aquí participaron moitos técnicos, non só os que consultache ti. Entón participaron moitos, claro, os que consultache ti son máis listos, eu aí xa non entro. Son especialistas en ese tipo de edificios, cousa que non se informou antes de facer ese tipo de edificios. Pero eso dícelo ti. Non, digo eu, dicen os técnicos e as empresas que se consultan, que son moitas, Bueno, sí, nós tamén consultamos unhas cuantas. Sí, seguro. Pero mira, de momento que sí que se ve é que toda a zona do entorno do cine, que o anterior goberno se sacrificou o orzamento dos veciños en facer unha zona centro de pavimento de pedra, agora estáse poñendo a cera de plaqueta e bloque de hormigón, como un calquera vía rural, non? Ou como un calquer camiño de beira de río. Home, eu creo que é bastante lamentable. Eu creo que é porque renunciar a rematar o centro de Rábade, que quedaría a unión entre o callejón do Ágora e máis a plaza do Concello, e eso, en pedra, renunciar a eso, pareceme do máis... Pero bueno, unha opinión política, Pois eu digo, é que isto é unha resposta a unha pregunta. O que pense vostede, xa sei que non é o mesmo que pensou. Entón, eu estou respondendo o que se fixo. E punto. É que non hai máis debate, porque vostede pensa unha cousa... no, debate hai, Vale, pregunta número 6. Si no plan de ampliación do polígono industrial se tivo en conta que a zona prevista de actuación é a zona de desaugue da Pan de Bastariz,
que de tapar esa zona vai supoñer un risco de inundacións moi grande para a rúa Cantalarrana. Vale, a posible ampliación do polígono industrial, que é un proxecto, non? Que evidentemente, cando se realice, pois os profesionais encargados desa elaboración dos proxectos, pois deben de telo en conta, non? Como se exixe xa os informes sectoriais que hai que ter, non? Incluída a Pero como que cando se realice? Será cando se planifica facelo ali, ou? Pois exactamente. Ou vamos a esperar a facer o proxecto para darnos conta despois deso? Non, é que vai, a ver, vostede non entende cando falo, porque eu deixei clarísimo. Cando se faga o proxecto, que por ahora é un proxecto, cando se realmente se execute, esos profesionais, cando fagan o proxecto, pois terán que ter en conta todo eso, porque ademais teñen obriga de telo en conta. Para iso temos aí a Confederación Hidrográfica, que nese caso non se preocupe, que xa se encargará de decir o que hai que facer. Pero entón, polo que dices, deduzco que hasta ahora non se tuvo en conta. Como non se iba a ter en conta? Claro, se dices que cando se faga o proxecto se terá en conta... Non, vamos a ver, no anteproxecto que se fixo xa se ten en conta. É porque se non di nada. Como que se ten en conta? Pero tense en conta. E se non o di? Bueno. Tamén di que non se poden cortar os árboles de máis de 3 metros. Bueno. Quer dizer, como que se tuvo en conta? Donde di que se tuvo en conta? Pero claro que se tuvo en conta. Pero donde di? Para facer toda a planificación. Pero donde di, Reme? É verdade, Joder, perdime donde di. Repasio, que o Non, mellor dice. como reparo? Está moi fácil, dice, mira, dice aquí. Home, eu aquí non o teño. Claro, porque non o ten, porque non o pon. Porque tuveche un mes para ver se o dice, e dice, oi, mira, pois mira, aquí ven. Non ven, non ven. E ti sabes que non ven. Vale, moi ben. Pregunta número 7. Non lle vou contestar xa, porque isto xa me pareceme un partido de Xa o que faltaba. Pelota. Vamos, isto parece unha broma. Sí, sí, seguro. Eu penso que vostede non ten nada que decir, entonces empeza claro, os peloteos correspondentes. Parece pouco, Uf, que importancia. 8. Non, para ti non. Non. Polas obras que se están a facer de elevación de terreos no polígono industrial que deixan o pabillón nunha zona baixa onde a auga non ten salida, incrementando os problemas de inundación nese espazo. Por se o Concello a esta data ten feito algunha xestión para a recollida desas augas e se ten en consideración esta cuestión. Vale, xa se fixeron as comprobacións en aquel momento na rede de saneamento e, bueno, parece ser que é capaz de asumilas todas e os entronques do propio pabellón. Ahora mesmo están facendo comprobacións puntuais en determinados momentos, cando chove, a ver como funciona, non? E, bueno, a situación que se viviu en aquel momento, no mes de abril, creo que foi, non? Pois foi algo excepcional, porque non só é de difícil solución, ibas a inundar sí ou sí, porque, de feito, moitísimas naves que había no polígono, pois se inundaron, non foi solamente o pabellón. Quen está facendo esas comprobacións? A Cualia e os técnicos do Concello, o personal o concelleiro de Deportes. Vale. 8. Sobre o tipo de actuacións pode acreditar o Concello que fixo a día de hoxe con cargo ao anunciado plan de vivenda. Vale, en cuanto ao plan de vivenda... O día de hoxe é... O día que... Sí, ben, nos xa lle comentamos que estamos a traballar nese plan de vivenda, pero unha vez que mantuvemos as reunións con diversos sectores, os reunións sectoriais, consideramos que era o máis importante, o máis, bueno, convinte, era esperar a que se aprobara o plan xeral, ou polo menos que se revisara. Entón, e que ten que ver iso? Ese está parado. Home, ten moito que ver, sí, ten moito que ver. Ten moito que ver, ainda que vostede non o crea. Pregunta número 9. Sobre que tipo de actuacións pode acreditar o Concello que fixo o día de hoxe con cargo ao anunciado plan de dinamización cultural? Vale, estamos a traballar nelo e probablemente xa neste cuarto trimestre, ou seña outubro, estará disposto xa este plan. Pero que xestións podes acreditar algunha? A data desa, tanto dunha cousa como da outra. A data de maio podes acreditar algunha xestión feita? Son xestión internas, evidentemente. Pero podes acreditar? É como ya quero que desacredite as reunións que tuvemos con as entidades bancarias. Non, é fácil dicir, mira, pois... As entidades bancarias con urbanismo, con todo eso. Pois sí, pois mira, reunimos con tal, reunimos con tal... Eso sí que se pode decir. Sí, pois é un momento. Non está por escrito, evidentemente son todavía de palabras. Pois é un momento. Bueno, xa estou dicindo que o plan de vivenda salirá cando saca o plan xeral. Vale, preguntas formuladas solamente por o Concelleiro do Partido Socialista de Galicia, PSOE. A pregunta número 1, que tendo presente que a maioría das preguntas que se formulan no pleno non teñen unha componente técnica, se ten pensado seguir deixando as pendentes para dentro de 2 meses
ou se van a contestar na propia sesión que se formulen. Bueno, eu xa o expliquei en ese momento, entón vamos a seguir deste xeito. Pregunta número 2. Se ten previsto facer un plan especial para mellorar o Podería contestarlle un momento sí. ou facer unha apreciación. Como xa está feita na pregunta, que decir, hai preguntas que creo que son da orde do día, que ve do día a día do povo, creo que vostede podería contestalas sí, de feito, aquí sin ningún problema. Algunhas xa, das outras xa as contestei, as que estou segura, sí que o contesto, as outras, pois, se me teño que informar, porque a mellor non sei Eso neste entendémolo, momento. eso é entendible. Vale. É entendible que este, ou como lle dixen, un componente técnico, pois que, ainda que 2 meses parece non moito, pero bueno, pode ser entendible, pero hai preguntas do día a día, como hoxe seguramente faremos algunha pregunta que xa pasarían os actos e contestaríamos despois de que pasara, non? Entón, eu creo que esas preguntas sí se poden respostar aquí. Pero vostede é a que decida, Por eso. Se teñen previsto facer un plan especial para mellorar o estado de limpeza das rúas que se atopan extremadamente abandonadas na actualidade. Ben, na actualidade xa temos o personal do Concello traballando arreo, non? Na limpeza das rúas, xa o viron, non? E no desbroce dos camiños. Este ano, pois, bueno, houve unha problemática. Xuntáronse 2 condicionantes que fixeron que se ralentizasen un pouco as tarefas de acondicionamento de rúas. Unha era o cambio de personal que fixo do persoal de mantemento que fixo que durante un tempo non se poderan realizar esas funcións. Entón, pois, había unha falta de personal, evidentemente. E outra, as condicións climáticas, porque se fixeron que a erva medrara de un xeito excepcional. Zonas que noutros anos se desbrozaban ao mellor en unha vez sola, pois agora xa van ca terceira. E ao mellor non é a última. Entón, bueno, isto foi este ano dun xeito excepcional, si que o lamentamos profundamente, verdad? Que fora así, pero bueno, esperamos que agora, a partir de agora, pois xa se vexan. Vale, pero non, eso entendo, pero quen lle dixo que este ano me dará 3 veces máis? Dixo que non era o personal anterior, o novo persoal, dixo yo. Non, é evidente, porque si por exemplo, nas instalacións do colexio, que todos os anos se desbrozaban unha vez, pois esta vez foron 3 veces. Na zona do río igual, foron 3 veces. Claro, hai zonas que crecen moitísimo máis, e con as condicionantes climáticas deste ano, pois surxiu así. O mellor outro ano desbrozase unha vez e non hai que volver. Pero este ano non, hai que volver. E os que vivimos no campo, pois sabémolo, que hai que Claro que o sabemos. Antes cortabas a erva. Eu que veño de familia de xariñeiros sei no mellor, a ver. Antes cortabas a erva ao mellor en maio e non a tiñes que volver a cortar. E agora, pois, ao mellor xa van 4 veces. Antes cando? Non, refírome, estou falando de a nivel personal, dos que vivimos aquí. Ao mellor cortamos a erva unha vez antes en maio e non había que volver a cortarla. E agora, pois, Este concello xa tivo problemas de persoal para atender eses espazos e conseguironse estar bastante mellor que este ano. Bueno, é unha apreciación que vostede tamén pode ter, é unha apreciación persoal, claro. Ben, pasamos a... Se teñen previsto mellorar o estado dos parques da vila, concretamente o da área fluvial e o da Juana Capdevielle, que está en moi mal estado, impedindo o seu uso por parte dos veciños. Vale. Pois penso que actualmente esos parques que me fala están en perfectas condicións de uso actualmente, non? Bueno, de Juana Capdevielle eu penso que está sempre correcto, porque está no mantenimento de todos os anos, de sempre. Como? Hostia, iso a erva está limpiada toda, Ali había erva máis alta que a mí, casi mido un 80. A ver, eso non é estar en bon estado. O que se prioriza desde o Concello son as zonas nas que hai nos que son máis concurridas, nas que hai máis xente, evidentemente o Juana Capdevielle e a Rúa Rosalía de Castro mete medo, eu non sei se viría nunca naí dali. Bueno, vale. Eu non vi. Entón deixamos. Pero bueno, concurrido non é. Habería algunha persona, pero concurrido non me poden decir que é. Bueno, vostede pode dicir que non é concurrido, pero vostede non pode dicir que está en perfecto estado durante todo o ano. Eu pasei por ali a semana pasada, non sei que día foi. Esta pregunta le fai... Estaba ben, 9 semanas. Bueno, pues 9 semanas estaban mal moitas cousas. Que 9 semanas había esa complicación que lle expliquei antes.
Pero non pode dicir que está en perfecto estado. Poderá decir que non se puido atender ou que sexa, En aquel momento, pero no. vostede acaba de dicir que estaba en perfecto estado. A día de hoxe, sí. Tanto do río como ese. Eu vino cortado, ben, Bueno. Volverei a darle outra volta, pero penso que sí, Ben, a pregunta número 4 díceme se vai a limpar a ponte medieval que se atopa en moi mal estado, sobre todo despois da crecida que houve tras as grandes tormentas que houve este ano. Pois sí, vais a limpiar por riba e polas zonas que se permita. Ainda non se empezou, Eso sí que todavía non se empezou. Cando teñen previsto empezar? Cando acaben con toda esta cantidad de erva que hai por todos os lados, cando vayan deixando todo un pouco acheitado, pois irán pa... Digo, porque ahora hai outro risco de que pode haber outra tormenta outra vez e non desauga. No, eso sí, o de desagüe sí que xa creo que o iban a mirar. Non sei se foron ou non foron, pero creo que xa tiñan anotado para ir. Eso en concreto, antes de ir. Bueno, pero está sin solucionar, ou vostede ainda non sabe que está solucionado. No, eso sí que é verdad. Vale. 5. Se os desperfectos causados pola tormenta no Poebillón, cando se estaba a montar a instalación do Máster de Fubolín, van a ser asumidos pola asociación organizadora ou polo Concello, se ten previsto colaborar nesta cuestión. Vale, cando se cede, vostede saberá que cando se cede unha instalación do Concello é o compromiso de deixalo nas mesmas condicións que se cedeu. A nós, desde logo, ao Concello, non lle chegou ningunha solicitude por parte da asociación de ningunha colaboración para este tipo de... Non sei se houve algún problema, pero desde logo o Concello... Vostede sabe que aquelo inundouse, aquelo ensuciouse, e houve empresas que tuveron que ir a limpiar. Non as mandaron desde o Concello. No. Mandounas... Bueno, vostede dice que xa se sabe que cando se deixa unha instalación hai que devolver e tal. Home, acabo de dicirnos antes, son causas de forza maior. Isto non é unha culpa do ente organizador. Eu dígolle o que hai. Eu estuvemos revisando, eu preguntei, e naide nos pasou ningunha solicitude de colaboración. Falou coa organización, sí. Non nos dixeron, sí. Pero vostede preguntou, sí. Vale. Con saber eso xa está. Hombre, non lle preguntei agora, preguntei en aquel momento. Evidentemente. Despois, vamos. Pero a nós, desde logo, non nos pasaron ningún tipo de factura, nin nos pediron colaboración para... por si había... Digo, porque eso foi irremediable, eso non tuvo culpa... Algún arranxo de algo, Non claro. tuvo culpa a organización, non? Non, pero xa lle digo que a nós non nos pasaron, non nos pediron colaboración. Ben, pregunta número 6. Por que non se fixo a presentación do Máster de Fubolín deste ano na Casa Constitucional como se fixo sempre? Bueno, porque non se fixo ninguna presentación aquí, porque xa se realizou unha presentación previa na Diputación de Lugo, co diputado do PSOE. E a prensa reflexou nese momento que era a presentación oficial do Máster de Fubolín. Eso está en prensa. Entonces, a mí pareceme un absurdo que se faga unha presentación do Máster de Fubolín 2 veces. O lóxico, é verdad, non temos xeito facer 2 presentacións. O lóxico sería facela, evidentemente, no Concello, con todas as entidades colaboradoras. Pero, fixos así, pois... Bueno, me parece que se equivocan no proceder. Porque sempre se fixo, polo menos desde que eu son concelleiro aquí, sempre se fixo unha presentación na Diputación. Sempre. Igual que se fixo presentación en locales ou en patrocinadores e contan con presentación oficial. Sendo o centenario de Rábade e sendo o evento que máis xente trae a Rábade, non facela aquí no Concello, que non intentaran vostedes facela aquí no Concello, a verdade é que me pareceu ridículo. Eu falei cos organizadores, expliquei as nosas razóns. A min pareceme que pode ser que en outros momentos se fixera algún tipo de presentación, pero non salía en prensa como presentación oficial do Máster de Fubolín. Esta saiu como presentación oficial do Máster de Fubolín de Rábade. Co cal, se xa hai unha presentación oficial, é obvio que non se van a facer 2. Entendo eu, vamos. Vostede sabe que non é así. Vostede sabe que non é así. Vostede sabe que non é así. A prensa tamén pode poñer certas cousas e non ser real. E non ser real. Pero se ti chamas a prensa e os medios para que veñan aquí, como era o que se facía, mira, é que a presentación do Máster de Fubolín xa se fixo. A mí foi o que me dixeron a prensa, concretamente o Progreso. Pero a presentación de Fubolín non se fixo xa na Diputación. Dixen, bien, pois entonces...
Vostede sabe que non, que nos dípticos ven que a presentación oficial era aquí. Ai, bueno, que pon os dípticos, xa lle digo, non O sei. que pon a prensa, Pero- claro, señora alcaldesa. Claro. De momento, para min é máis fiable o que pon o organizador dos dípticos que o que poña a prensa. Para min, de momento, é máis fiable. Bien, Bueno, non quixeron, basicamente. xemos por esa razón. Había unha razón. Sí, sí. Ben, número 7, a pasarela, o motivo polo que está parada a obra de construción da nova pasarela da vía Otén. Ben, a pasarela está parada, en principio, porque están esperando pola estructura metálica que está en fábrica e parece ser que leva un retraso, e tamén, como vostede debe saber, porque o convenio asignado polo goberno anterior no que estaba, a construción da pasarela está condicionada á disposición dos terreos para a construción desa rotonda, polo peche do paso a nivel, sin barreiras, no camiño do cementerio, vamos. Entonces, esos terreos agora mesmo están en proceso de expropiación. Xa están rematándose, pero bueno, en agosto se rematará o proceso. Entonces, eso é por eso, bueno, basicamente polo que está. Vale, un problema que causou o Concello, non? O meu concello, por que? Digo, por o expediente ese de expropiación, non? O expediente de expropiación levou o seu curso, non causou ningún problema, leva o seu curso, teñen que levantarse unha serie de actas, agora en agosto levantarase acta de replanteo, é dicir, de destacado, e despois xa vai para diante, pero bueno, levan uns plazos, hai que avisar aos propietarios, teñen uns plazos, e esos plazos van alargando isto, pero Hasta que non este eso resolto, non van a volver á obra. bueno, ao mellor sí que o fan. Eu creo que si reciben o que son todas as pezas de metálicas, ou bueno, as Pero estruturas se o cree metálicas. porque ten información de alguén, non? No, eu creo que sí. Pregunto, A ver, no, porque eles saben que Porque creer tamén podo creer en moitas eles cosas. están dentro do proceso de expropiación, evidentemente. Entonces ven como vai o proceso, entonces ven que vai a levarse a cabo sí ou sí, entonces pois eu penso Poderían que seguir, non van a esperar, non? Que si teñen a estrutura metálica, pois en canto a teñan, se a teñen en agosto ou en eso, pois que a poñerán, penso, vamos. Non. Ben, e o número 8, o motivo polo que nos actos do Concello polo centenario non se remitiu invitación a todas as asociacións ou xente implicada na nosa vila para unha reunión no Concello, engadindo que non se foron invitados nin os grupos políticos da oposición nin a ningún clube deportivo. A señora alcaldesa... Nin algúns. Algún. Non os clubes deportivos. Hai algún clube deportivo que non se lle comentou, que é o que pon, está así redactada a pregunta. Sí. Bueno, eu falei ca persoa que levaba todo eso e díxome que se enviaran a todas, é dicir, en principio enviáronselle aos comerciantes solamente, porque o que se lle pedía era colaboración por se querían participar no mercado que se iba a facer no centenario. Preferíamos que foran antes os comerciantes de Rábade e logo, pois, senón, pois, outros que viñeron aparte, non? E logo as distintas asociacións que se invitaron, pois foi para animalos a vir, bueno, a participar nas actividades, e vir a ataviados dos anos 20, e todo eso. Eu entendo que estaban, non sei se faltaba algunha, verdad? A min díxome que non, pero ao mellor en algunha ou non lle chegou a invitación, ou non sei, eso, pero penso que estaban. Bueno, dende logo, como fixen a pregunta, co grupo político que represento eu, nadie se puxo en conta. No, é que os grupos políticos tampouco pensábamos que... Porque en principio era... Joder, pois se non formamos nós parte do Concello de Rábade, quen forma. Pero en principio era... Precisamente a reunión foi para os comerciantes, realmente. Despois é que, bueno, decidiuse ampliar un pouco máis, pero en principio foi para os comerciantes, o que era a reunión esa. A ver, eu volvo a referir aos grupos políticos. Non sei se lle gusta ou non, espero que sí. Dice Luis que bueno, os grupos políticos entende que xa outra vez as actividades que hai, incluso pola prensa ou polo grupo que temos. E onde? Non se nos comunicou nada deso. Ai, mira, Sodes concelleiros, pero vamos a ver, no grupo que temos de actos do Concello de Rábade, eu creo que se envían todas as cousas que se fan.
Teño que decir, señora teño alcaldesa, que... cando bueno, foi o último que mandaron? non sei, non o teño aí mirado, pero bueno, pode ser. Pois non sei se en este ano 2025 mandarían algo. Podolle Sí, dicir unha perdón. cousa. Vostede sí que é o único que participa na maioría das actividades, sabe que o grupo independente non ven a nada. Bueno, ese é outro tema, Bueno, non é... Pero por eso lle digo, ao mellor a Vai o persoa que considera que ten que ir. bueno, pero Claro. vostedes, desde que estamos nos no goberno, non participaron en ningún tipo, nin en entregas de premios, nin en nada. Non Vai. diría que participaron porque non participaron en nada. Vai o que considera que ten que ir. E a razón O pola cal- que e a razón que pola eu non que yo- non e a te estou razón re- pola que non no, No, pero que non hombre, yo estou pero eu sí quero, recriminando, pero sí Cada quero- un fai o que cada un considera fai o que correcto. considera, pero claro, Sí, nós sí. eu comuniquei ao principio que mentre os plenos foran pola mañá, que nos nesos actos protocolares pues non íbamos a participar máis que cando fora necesario. Punto. Vale, pois xa está. É unha decisión. Eso é unha Eso- cuestión súa. Por De eso, momento é unha está no meu cuestión turno das personal. preguntas. Eu estou dicindo que é unha A ver. cuestión persoal e que cada un pode facer o que queira. Eu en eso non me meto. Pero eu digo que sí, se Bueno, debería... volvo a avisar a persoa que eso para envialas Eu creo que sí, comunicacións. que A mellor sí. que se cansou, Pois o mellor Non o sí, sei. non o sei, o mellor non é o seu traballo tampouco. Claro. A ver, eu o que me refiro é Ten razón. que lle guste ou non, espero que sí, que lle guste, o pobo elegimos a todos como representantes. Sí. Entonces, deberíamos estar, polo menos, informados de algo que foi tan importante para a nosa vila como cumprir 100 anos. Pero como rabadense estaba informado, ou non? Como rabadense, sí. Pero gustaríanos haber participado máis intensamente deste acto que quedaron así un pouquillo tamén baixo o meu punto de vista descafeinado, vámoslo Son dizer así. puntualizacións Claro. persoais. Ben, pregunta número 9, se o Concello vai a tomar medidas para impedir que haxa animales en fincas do polígono industrial empregando mobiliario público como cerco das mesmas. Reiterando esta cuestión xa plantexada en plenos anteriores. Bueno, pois na actualidade xa pode ver que no polígono, desde logo, nas parcelas do Concello non hai animais, non? Que non hai animais, desde que o Bueno, pero plantexaron. ainda que sean nas particulares non deberían estar. Nas particulares é complicado. Pero non deberían estar. Non. É un polígono Pero industrial. tampouco deberían de estar no centro do pobo. Bueno, pero- Ademais de comunicárselle tal, vamos a ter que tomar outro tipo de medidas logo. Non me pode dicir que é o mismo un problema que causa, ao mellor, unha finca que está cercada ben con un muro Bueno, ou ali con unha cinta atada ao mobiliario urbano que está nas farolas, non deixa circular polas beiras rúas, é un perigo evidente. agora xa non hai moitas parcelas nas que se poida meter, o seña que... Bueno, sí, pero usarse igual. A ver, quero dicir, é un problema Non, é un problema. que ven, non é algo puntual, ven seguido. O sea, hoxe non está. Daquela fai 2 meses estaban. Claro, Estaban, pero vostedes agora puideron non ver. están, que agora Puideron non sei. ver, ademais estaban no medio de 2 naves que teñen moita afluencia de tráfico pesado. Bueno, agora xa non están. Non... No seu momento Non, tamén non, estuvo non no vai pabellón, no lado, causando que podía causar un problema cos menores que iban ali a adestrar. Vale, a pregunta número 10, xa estaba contestada na sesión anterior. Perdón? A pregunta número 10, se o Concello está facendo algunha xestión para regular o tráfico pesado pola rúa Bautista Núñez. Xa lle comentei que era unha solicitude, xa estaba esta cuestión, xa se solicitou á Diputación Provincial, bueno, por agora non recibimos resposta. E que O ten esa arranxo. solicitude, perdón? Que leva esa solicitude? Pois o arranxo da vía, porque había varios baches, e a sinalización de menos peso nos camións, exactamente. Pero teñen previsto algunha cousa Temos para... que esperar a que nos digan algo, pois nos dicen nada. Se nos dicen nada, nós non podemos actuar. Non é nosa vía. pero terán algo pensado para pedirlles, non? Home, pensado, xa llo pedimos. Xa llo pedimos. Só lle pediron a sinalización, Sinalización e o arranxo da vía. Que, non miraron outras vías para eliminarse tráfico pesado. Home, outras vías están a ver, claro. Pero unha vez que se colocaran esas sinais, o tráfico pesado xa non iría por aí, iría por abaixo. As sinais colocámolas, eu podo dicir aquí Sí, o vocero de Independentes por Radio, colocáronse ao mellor 20 veces nos últimos 8 anos. E todas foron cortadas ou pintadas ou... Claro, pero antes... Incluso había no ponte de Galloso, había ali
unha sinalización pintada na estrada e tal, e borraron, mismo día. Pero eso o Concello xa non pode facer nada con eso. Entón creo que había que mirar outra alternativa para eliminar, unha alternativa máis eficiente para eliminar ali o tráfico pesado. Eu no seu día tiño comentado co rapaz que levaba esas obras e xa non sei ni se sigue no posto, así que... A verdade que non o sei. Ben, pregunta número 11. Se alguén está a facer o control de obras dende o Concello? Si, está a facelo o Concelleiro de Obras. Concelleiro de Obras, podenme recordar que... Eu entendo que se refere ás infraestructuras que se están a arranxar e esas cousas, non a obras particulares, ou? No, estábamos falando de obras das obras, precisamente, chegou, non se fai aquí referencia, pero precisamente esas obras O técnico municipal. que estaban facendo ilegalidades, realmente. Que vostedes parece ser que non o sabían, entón, pois, quen leva o control? Non, sí, bueno, eso está o técnico municipal, é o que leva, o que fai o control das obras, e de todo eso, dos informes e todo eso. É o que está a controlalo. E ese técnico non viu que se estaban facendo obras ilegais no polígono? Non, aí hai unha presentaron nada, fai pouco, un proxecto de legalización e un proxecto de ampliación. Está a estudiar o técnico municipal, fai pouco. porque se lle requeriron que fixesen o que a APLU no seu momento lle dixo. Está mirando o técnico municipal, pero bueno, agora xa, unha vez que se supriman as licencias, terán que esperar. Xa dixemos que non nos iba a temblar o pulso se temos que actuar con esa... Non lle temblou o pulso, pero creo que isto, a primeira vez que se tratou aquí, foi en maio do 24, este mismo asunto. E sempre que si prórroga, que si non sei que, que si temos unha reunión e xa non poden alargalo máis e non sei que... Pasou máis dun ano e... Bueno, quero recordar a vostede que desde o 2012 que está instalada esa empresa aí, ou esa industria, desde o 2012, ao mellor é que non o teñen en conta, pero gostaríame que viran as solicitudes que fixeron e as obras ilegales que fixeron. O sea, que... Ahora xa vostede sí que sabe que había obras ilegais, porque dixo vostede que non o sabía. Vostede dixo nos plenos anteriores que non sabía que se estaban facendo obras ilegais ali. Pero vamos a ver... Vostede dixo aquí neste pleno, neste pleno. Pero sí que se fixeron. E fixéronse cando estaban vostedes. Cando estábamos nós. Sí, bueno, están desde o 2012, ese señor, nesa industria. As perforacións dos pozos que está facendo por detrás fixáronse no 2012, 13... No 2012 fixeron moitas edificacións. Bueno, no 2012 non estaba como concelleiro. No 2012 non estaba como concelleiro. Digo, ese señor instalóse no 2012, imagino que non empezaría xa o 2012 a facer todo. Pero sí que dende o 2012 que está, cando se fixeron unha serie de estructuras ali, que eu non vexo que estuveran legalizadas polo anterior goberno, ni solicitudes siquiera. Pero hai expedientes disciplinarios. Houve que ir hasta o xuzgado para que o arquitecto pudera entrar na finca. Pois precisamente é o que se está facendo. No, perdón. Expedientes disciplinarios, eu estou falando co señor. Pero cando non é verdad... Pero vostede non ten a palabra, xa está, eu creo que xa quedou explicado. Pero cando as cousas non son verdad, non son verdad. A ver, o desmonte que se fixo ali foi fai pouco. O desmonte que se fixo non está autorizado polo Concello. Fai máis dun ano. Non está autorizado polo Concello, co cal terá o expediente administrativo correspondente. Terá... Foi no verán do 2023. Vostede dixo que non iba a temblar... Xa non ten a palabra. Vostede dixo que non iba a temblar o pulso. Non, fai un ano que desmontaron a zona verde inteira e non lles pasou nada. Pois claro que se sentirán con impunidade para seguir facendo o que lles dé a gana. Bueno. Por eso lle estou preguntando... Estou lle dicindo que as actuacións que se están levando a cabo non creo que lle permitan facer o que lle dé a gana de agora en adiante. De agora, bueno, de agora en adiante. Non sei por que se ríe. Hasta agora. Non sei por que se ríe, porque todo o que se fixo cando estaba vostede, eso sí que é de risa. Sí, os expedientes que hai abertos, eu non sei como os pechas ti, expedientes abertos, que bonito. Como que está? Ai, non, pero expedientes ten que estar abertos e cerrados e con... Sí, quen foi falar, quen foi falar de expedientes abertos e cerrados? Home, nos anos que estuvo, deulle tempo a abrirlos e cerrados, a cobrar as infraccións e todo. As infraccións e as denuncias seguiron o seu trámite. Non ten agora a palabra, que estou contestando as preguntas do PSOE.
Que máis? Queda unha última sobre a Consellería Sobre os temas que se trataron na reunión da alcaldesa Matida da Consellería de Política Social. Bueno, foi con xefatura territorial de Lugo, de Política Social. Realmente foi coa traballadora social para informar sobre a Non se situación... reuniu coa Conselleira? Non. Non veo aquí a Conselleira? Non, veu o xefe territorial de Política Social de Lugo. O xefe territorial? Sí. É que aquí publicouse algo que estuvera a Conselleira. Non, a Conselleira non estivo. Pero a foto era dunha muller. Non, estaba Ángeles, o xefe Ángeles, territorial e máis eu. E Parecería unha muller, pero non, home. no, pero o mellor era outra foto. Non sei, o mellor o pé de foto non tiña nada que ver, porque aquí publican moitas cosas. Pero bueno, da igual, que a pregunta é a mesma. Vale, pois nada, simplemente foi que a traballadora social para informar sobre a situación das persoas que necesitaban a asistencia neste concello, o número de horas, un estudio que estaba facendo a Consellería, que tamén o fixo a FEGAN, sobre as necesidades de persoas dependentes, non? Tamén se nos informou da vivenda que ten a Consellería de Política Social aquí en Rábade, que estaban facendo obras para adaptala estaban no seu proceso de restauración. Bueno, agora xa está ocupado, xa concederon, vamos. No, 140, que número é? 145. No 145. Hai unha vivenda de Política Social. En que rúa? Na Avenida Coruña. No edificio São Papiros, ao lado. Bueno, onde vive Luis. Onde vive, perdón? Luis, va. É no teu, non? E agora mesmo xa está, vamos, arranxaron naquel momento, veunos a comunicar, porque tamén parece ser que foi a visitar as obras, e comunicounos eso, que estaban rematando as obras de restauración para poñela ao servicio. E xa está concedida, vamos. Bueno, nada máis. Trataron esos temas, nada máis. Sí, nada máis, non, solamente esos temas, sí. Non trataron se va a haber algunha colaboración ou algo por parte da Consellería ou non? Non. Colaboración de que tipo? Económicas, máis que nada, non? Ou de servicios de horas ou tal. Non. Pregunto se trataron esos temas que son importantes. Non. Vale. Preguntas logo... Sí. Vamos a ver. A data de hoxe, 16 de xullo, como está o tema da licitación de recollida de basuras e limpeza? Non contesta agora, contesta no seguinte. O tema de licitación, non sei se comentamos xa no último pleno, que íbamos a facer unha licitación conxunta 9 concellos, creo que se fará en xaneiro. Pero recollida e limpeza, as dúas cousas. Vámoslo facer as dúas ao mesmo tempo, pero probablemente por separado. E ahora mismo como está o trámite? É dicir, están elaborando os pliegos? Sí, están elaborando os pliegos. Estás elaborando os pliegos. E a limpeza, vas facer as dúas conxuntas cos outros concellos? Non, a limpeza non. A limpeza non. A limpeza vai ser exclusiva de Rábade. De Rábade, sí. Ben. Cal é a razón pola que se escolleu un material prefabricado para facer a rúa que enlaza, que vai paralelo ao Agarimo Cinemán? Escolleuse un material que consideramos máis duradeiro, que iba a dar mellor belleza ali, porque aquí parece ser que todo está moi adoquinado, pero ao final levántase e hai que estar sempre arranxando todo a parte adoquinada. Outro tamén ten mantenimiento. Bueno. Falaba antes da limpieza por arriba da ponte medieval, pero vades a limpar a erva que está nacendo nos laterales da ponte medieval e que está, que a verdade que pode causar bastante daño á estrutura. Sí, o que pasa que hai que pedir as... No, por suposto, claro, sí, pero sí, cando tes previsto facelo? Bueno, non o sabemos porque estamos pedindo, falamos ca Consellería e ao mellor, estamos tratando de pedir que o arranxe un pouco, porque hai algunhas zonas que faltan pedras e, Tedes previsto limpar, cortar erva e podar, podar ahora xa non, claro, no Xardín das Froiteiras? Sí, ao final. Xa dixen na pregunta de antes que primeiro van as zonas máis concurridas pola que pasa máis xente. Ao final de todo, poderá ser o Xardín das Froiteiras.
falando de zonas concurridas e onde pasa máis xente, tedes previsto cortar a erva e limpar un pouco a rúa Rosalía de Castro? Tamén, sí, tedes previsto. E repoñer os árboles que faltan? Tamén. O que pasa é que agora é mala época para repoñelos. Hai que esperar a septiembre, mira, outubro. na plaza que hai enfrente do Cotorreal, que é entre o Cotorreal e o Campo da Feira, Sí. aí tamén faltan Sí. varios árboles, está a erva que nace no medio dos árboles. Tedes previsto repoñer os árboles tamén aí a limpar a erva? Sí, vanse repoñer todos os árboles dos alcorques que faltan. Que faltan, O que pasa é que, bueno, agora se recomendáronos que agora non era época de poñelos, evidentemente, como é época seca, entón poñeránse, pois, eso, a partir de outubro, e agora, máis ou menos. Vanse repoñer todos os árboles que faltan dos alcorques. Outra cosa, cando nos deixamos o Concello fixéramos unha limpeza total do espacio dos cuartéis, que son 7 hectáreas. Agora volve a estar pois completamente bueno. Tedes previsto volver a limpalo? Haberá que limpalo, pero bueno, aínda non está como estaba cando tiñan vostedes, No, perdón, cando collimos nós o primeiro que fixemos foi limpalo. Bueno, pero... Cando collimos nós o primeiro que fixemos foi limpalo. Claro, pero despois, a última vez que o limparon, que foi a primeira e a última... No, foi a vez que o limpamos e depois mantuvémolo. E agora está como está. Bueno, mantuvémolo non, porque houve un momento no que estaba... No. Ainda moitísimo peor do que está agora. Cando colleu o Concello foi cando o limpou. Exactamente. Cando colleu o Concello. Pero antes non era do Concello, que estaba cedido a UGT. Bueno, exactamente. Eso. Non vamos a comentar logo nada aí, porque o mellor é que tiña que recibir ese espazo xa limpo. E deixamos o UGT outro tempo máis. Tiñamos que recibir limpio. Podíamos ir ao xulgado, podíamos facer outras cosas. A realidade é que nós limpámolo. Vos non limpades. No, por ahora non, xa lle digo. De momento, ojalá. Eu só pregunto se o vades a limpar. Pois de momento, non. Mira, outra cosa, tamén vimos que iba a haber unha actuación na Lagoa do Rei. Sabes en que consiste esa actuación? Non, ainda non nos presentaron o proxecto porque parece ser que ainda non está o proxecto elaborado. Pero sabes algo máis do que saliu na prensa desa actuación, non? Non, dixeron que ainda non estaba. Nos chamamos a Consellería, pero non nos comunicaron, non sabemos o que van a facer. Mira, e outra cosa, neste pleno xa se denunciou en unha ocasión e despois vimos máis veces. Tedes previsto facer algo cos camiños pechados que hai precisamente na zona do final detrás do Regueiro, hacia arriba, hacia Mamai? Tedes previsto facer algo? Camiños pechados? Sí, hai un paralelo á granxa dos, Joré de Vacas, dali do fondo, e hai outro máis aquí, por cerca de onde vivimos Gil, ali á dereita. Pechados? Sí, pero bueno, sábelo, desde porque xa se preguntou neste porque teñen un cordón. Sí, ten un cordón que impide o paso e o outro ten un cierre de estacas clavadas unhas en riba das outras con enredado. Non sei, o do cordón, o da corda esa, sí que se lle comunicou a persona que metía ali as vacas, e dixo que non o podía facer, e penso de que desde que se lle dixo non o volveu a poñer, pero bueno, pero leva, non sei, debe levar 2 anos, non sei, que leva. E o outro, desde que acabaron a obra, cerrou e ali quedou. Bueno, pois miraremos a ver como está. É que iso é espacio público. Sí, claro. Pois miraremos a ver como está. Ben, non hai máis preguntas. Vale. Sí. Cal é a razón de que na Nacional Sexta este limitada a velocidade a 30 e na carretera de Villalba a 50? Nos, no momento en que solicitamos que se limitara a velocidade donde están os colexios, bueno, solicitámoslo todo xunto, a posta das sinais verticais, dos pasos cebra, os pivotes para ali ao lado do paso cebra dos colexios, e solicitamos en esa zona a reducción a 30, porque parecenos máis correcto ali, porque salen os nenos do instituto e tal. Pero, ao final, comunicóusenos que había que facelo en toda E abaixo a 50? Abaixo é que, mentras non se arranxa por ahora... Non hai ninguna. Simplemente nos dixeron naquel momento que tiña que ir todavía. Puxeron todavía, claro. O canon... Bueno, ya. No, sí, xa sei que son distintos, pero digamos son travesías, ao fin e ao cabo son travesías as dúas. Non estou dicindo que lle la baixen ali, Non, pero non é dixer... Tampouco me vou poñer ese plan, pero... Dixeron, non, de Fomento dixéronos que tendía
Tendría a facerse así en todos os concellos e en todas as cidades. Perfecto. Alejandro, Roca. Quería ir a comer. Alejandro. Non entendi moi ben antes a resposta á miña primeira pregunta do anterior pleno, na que se iba a contestar as preguntas ou as iba a deixar por seguinte pleno. Xa lle dixen que iba a deixar as que non... Iba a deixar, as que pero acaba de contestalas todas Bueno, aquí. porque estas non tiñan por eso, nada non técnico sei se vai que contestar ou vai revisar. nas deixar. Eu estas que son que podo contestar, pois contesto, as que non sei, pois terei que esperar. Xa lle dixen. Vale, vale. Pero teño claro, porque a mí deixou-me aí No, teño incertidumbre. claro, clarísimo. A Sí. ver, non. Bueno, vamos con a primeira. Si vamos ter festas de verán en Rábade, non as vamos ter, hai un retraso por anuncialas, a que debido. Bueno, hai un retraso económico, basicamente. Entón estamos, pois, bueno, plantexando como as podemos facer. Algo se fai, evidentemente, pero non van a ser unhas festas como se facían antes, porque non hai disponibilidade económica para elo, non? Entón faránse algo, sí que se vai facer, pero se te digo a verdade, Pero si hai non se uns pode comunicar algo. presupostos para as festas, Sí, non? sí. Eu che digo que sí, pero bueno, estamos en elo. Saberemos esta semana. Saberemos... Que falta menos dun mes, de teoría. Xa sei. A ver. Xa sei que... O seu motivo, basicamente, é a economía. Exactamente. Vale? Bueno, xa fixo aquí o voceiro de IR, pero quería tamén preguntar pola Lagoa do Rei, claro, si non sabe nada, pois non sabemos non sabe porque nada. nin eles me o souperon explicar, non o sabían. Caramba, iso é máis complicado. Decidiron facer unha serie de actuacións, pero non nos poderon decir especificamente en que consistían. Sí, bueno, eso, que son de fondos europeos, e tiñan esos fondos europeos para dedicar ás humedais, e decidiron, pois eso, coller. Decidiron gastalos, coller o pero noso, non saben como. Pero claro, exactamente. Vale. Ya sabes. Bueno, a raíz desto logo claro, porque según a prensa poñía que é unha inversión de 600.000 euros. 600.000 euros, sí. De 600, non? 600.000, sí. Non sei se vostedes con esas promesas que fixeron e con tantas reunións que fixeron polo problema da auga de Rábade, non sei se vostedes teñen previsto polo menos pedir esa inversión con cifras parecidas para Rábade. Ou non? Para a auga. Para a auga, sí. Sí, no, temos xa presentamos o proxecto Augas de Galicia, xa se presentou o proxecto para o arranxo da depuradora, cambio de cantador e, bueno, esas cousas. Eu creo que se presentou o proxecto por valor de 500.000 euros. Da depuradora ou da estación de bombeo? Da estación de bombeo, perdón. Da estación de bombeo. Bueno, non o teño aquí, pero era un proxecto sobre 500.000 euros o que se presentou. Agora están revisando. Son suficientes, sí. Home, suficiente nunca é, pero bueno, No, bueno, en principio para ter unha mellor calidade de auga, eso sí que, bueno, os técnicos dixeron que era... De renovar No, eso en outra ocasión. O sea, a renovación da instalación Avenida Vilalba xa non... No, esa estamos pendientes de que se nos conceda unha subvención para o arranxo, humanización, el saneamento e todo eso, pero bueno, iso ainda é máis complicado, que é unha avenida moi larga, é unha inversión de sobre 2 millóns de euros, e vai toda xunta. Entón hai que... Pero o mellor era solucionaba máis o problema que o da estación de bombeo. Bueno, os dai sí, pero o resto, pois o mellor non, claro, porque... Estaríamos nas mismas condicións. Eu digo porque vivo ali. Claro. Digo que estaríamos nas mismas condicións que o resto da vila. Pero bueno. Algo que xa presentamos aquí no seu día, si xa teñen o plan de explotación do documental este dos camiños de auga e ferro. Vostede dixo que o iba a meter nestes presupostos, neste ano, non sei se teñen bueno, no plan de explotación que iba a ser neste ano. Vostede dixo aquí neste pleno. Si xa teñen previsto, hai un plan de explotación, non hai? Agora mesmo non me estou perdida, O camiño de auga e ferro. O documental que se fixo cos industrias do polígono.
coas industrias e os comercios da vila. Nos aquí Ese pedimoslle se documental. había un plan de explotación, vostedes dixeron que non, pero que se contemplaba facelo para este ano. Ah, vale, Vostede pois dixo, mira, dixo vostede. dixeron, Non sei se... pois non xa che direi porque non, agora mesmo non... O sea, non hai plan de explotación de momento. No, Pero terá pensado facelo, porque foi unha inversión moi grande do Concello. bueno, moi grande. Foron 5.000 euros para algo que só se proyectou unha vez aí. Ai, bueno, porque E non se lle máis dá veces estaban nas publicidade. redes sociais e todo eso sí. Non se lle dá publicidade. Creo que cando hai esa inversión debería darse publicidade, porque é publicidade para as empresas da nosa vida tamén. Vale, pois xa lle comento. Pregunto, Despois, a ver, non... Sí. A ver. Pendente. Bueno, como vostede di das redes sociais e tal, por que non se pon nas redes sociais a publicación dos vídeos dos plenos ou os enlaces para os vídeos dos plenos? Bueno, hoxe enterámonos que non funcionou, pero bueno, Sí, non ten nada que ver. funcionou, pero bueno, pois non sei, como está na sede electrónica tampouco mellor, bueno, podese publicitar. É que a veces está moi rebuscado para que algunha xente encontre. E as redes sociais son moi fácil, Home. vostede dalles moita publicidade, Na ou, sede- bueno, vostede o Concello de Rabade, Na dalles moita sede publicidade. electrónica é fácil, é moi fácil, entras, pleno e xa está. Tampouco é unha Bueno, complicación. deste pleno pasado non apareceu. Bueno, este non porque por as circunstancias que foi, pero bueno, normalmente sempre aparecen, o sea que en eso non No, creo temos que ningún problema, igual vamos. creo que igual de favorable pues promocionar algún evento de Rabade, creo que tamén é igual que a xente pode acceder máis fácil aos vídeos deste pleno, vamos. Outra pregunta é, xa se trouxe aquí este pleno esta pregunta que é a dos vados permanentes que pintaron toda a fachada. Foronnos revisar, foron falar cos veciños para que o tipo... Pero si nos dices cal é, porque Miguel non os veu. Como non o viu? Xa, e dixen que estaba ao lado da miña casa. Ah, Dixen aquí María neste Vilalba. pleno. Dixen, Pero hai máis. se vostede dixo eso mismo no anterior Sí. pleno que acabo de dicir agora. Dixo, mira que fácil é, porque xa lle dixen que era na avenida de Vilalba. O sea, no número non o sei. Pero na avenida de Vilalba... Bueno, que revise logo o dende, Vicente Municipal todos os... dende o ramal hacia a autovía. Pero hai algún máis que non sexa na Avenida de Vilalba? Eu encontrei ese. Vale. Encontrei porque se queixaron cos veciños tamén. Claro, Vale, porque uns dicen que pagan por unha cousa e outros poden pagar polo mismo e pintar toda a fachada, non? Vale. Digo, a ver, non creo que haya tantos vados en Rábade como para non verlo, Xa non te preocupes, A que ver, si só los vai a controlar vados... xa o revisaremos. A ver. Xa lle dicimos ahora cal é xusto. Vale. Estaba, a ver, eu vivo no... Dixeras en plural, Eu vivo, porque había eu vivo no 97, pues será sobre o 101 ou 103 ou... Vale. Non sei, a verdade é que non sei o número Bueno, fixo, máis ou menos, sí, xa está. A ver. Sí, xa dicimos onde xa está. Bueno, volvemos a ter o tema este da entrada e saída da ambulancia polo paso de peóns. Unha vez máis. Os veciños siguen vendo entrar e sair as ambulancias ali. Hai unhos calzos postos na rúa. Xa se foi informado neste pleno tamén de que eses calzos postos estaban ali. Hai dos calzos, non me sona, Sí, foi informado este pleno tamén. E foi informado o vixante municipal que xa o sabía ele. Non? Digo, son calzos móviles. É moi fácil sacalos. Vale. Vale. Bueno, nada, se nos pode seguir informando sobre esas obras que hai detrás da leitería, sobre ese proceso, a ver se nos pode seguir informando para se ten máis información por seguinte pleno. Vale. Pues ya te nunca pasó nada. Sí, pa venre sería señor. No podrás ser extraordinario. Nada máis. Sí, bueno, había outra pues, sobre o corte da erva, se teñen pensado facelo, pero bueno, xa preguntou Independentes por Rábade, se lle resposta a él, nós tamén nos damos por satisfeitos. Se resposta, ben, claro. Vale. Mira, nada máis. Entón vimos o venres, ou Sí. esperamos unha convocatoria ou Bueno, xa nos damos por informados? Vamos a facer convocatoria, pero bueno, convocatoria hai que facela.
Entón, bueno, pois xa contamos o venres ás... Contamos que é ás 12. extraordinario, non? Extraordinario, sí. É solamente para a votación. Dale. Moi ben, pois... Xa está. Damos por rematado logo o pleno. Ai.